Desgraciadamente, hoxe menos do que habitualmente, estamos na rúa para berrar contra a violencia machista. Un maltratador asasinou ao seu fillo este domingo, fundamentalmente para ferir a súa excompañeira. A vida do rapaz non valeu nada na terrible incremento de violencia, non, que este maltratador decidiu emprender contra a súa excompañeira. Tiña denuncias, tiveron orde de afastamento, mais ningún dos mecanismos que o Estado di que coloca para defender as mulleres funcionou, e hoxe non só está morta a criatura, o seu fillo de 11 anos, sino que ela fica sen unha parte da súa vida, fica tamén desgarrada para sempre, que probablemente é unha das peores dores que poda existir. Hoxe, en 9 puntos do país, voltamos a ir á rúa porque este tamén é un asasinato machista. Asasinan en nome desa superioridade que creen ter sobre a vida das mulleres e das crianzas, e hoxe máis que nunca é necesario sair á rúa para berrar que queremos que isto acabe, que non nos sirven prácticamente ninguna das medidas que están colocando as institucións, se é que están colocando neste momento algunha medida que sirva para algo, e que temos que ser a sociedade, as mulleres e os homes conscientes de que isto ten que rematar, as que forcemos que dunha vez as políticas cambien para protexernos desta violencia. Hoxe imos colocar só o pano e as flores na castañeira, non porque sexa un asasinato menor, senón porque tamén é un asasinato diferente, aínda que tamén é a partir de hoxe unha das nosas, unha perda máis do movemento feminista en este país, e o que queremos chamaros é a participar en todas as actividades, en todo o que queirades ou pensedes que pode axudar a falar de violencia, a visibilizar a violencia, a falar de solucións e a poñer contra as cordas a unhas institucións que son absolutamente inservíveis. Moito máis nunha cidade na que de facto xa non temos Consellería de Igualdade, non hai políticas que nos protexan de ninguna maneira contra a violencia, que visibilicen, que fomenten os colectivos que traballan contra esta violencia. Ficamos sen nada xa na institución e temos que tentar seguir reclamando isto dende a rúa. Imos ler o comunicado que leen hoxe as nosas compañeiras no resto do país, nestas convocatorias feitas polo movemento feminista, pola Marcha Mundial, pola Plataforma Feminista Galega e por todos aqueles colectivos que están saindo á rúa nestos 9, creo que hoxe 10, que se sumou máis unha vila, puntos do país. Cando os membros do goberno da Xunta saen á porta do Parlamento a agardar un minuto de silencio, en que están a pensar? Que reclaman? Contra que políticas de prevención da violencia machista protestan? Que noxo, que vergonza, canta mentira. Este meniño foi utilizado como medio de agresión a súa nai. Non foi unha desgraciada morte fortuita que podía causar consternación. Foi outro cruel asasinato machista. Róenos a tristeza e a carraxe. Os gobernantes, tan dignos, súmanse a dor sentida pola familia, a consternación causada na sociedade. Son eses humanos que valeiran de humanidade as mulleres cando nos crucifican, cando nos reducen a cidadás de segunda, cidadás culpables da violencia que reciben. Violencia física, psicolóxica, sexual, pornográfica e institucional, instalando o medo nas nosas conciencias, o medo que dirixe as nosas vidas. Medo a ir soas pola rúa, medo a ocupar os espazos públicos, medo a non saber dicir non, medo a noite, medo aos pais das nosas crianzas. Pode haber un terror máis grande? Aquí estamos, cansas de ter que defender o obvio cada vez que se cuestiona o patriarcado, pero inquebrantables na nosa convicción. Os asasinos non son individuos tolos, son producto das relacións de poder. Cada vez que alguén ridiculiza as denuncias do feminismo con argumentos falsos e insostibles, como argumento manido das denuncias falsas, é cómplice do seguinte asasinato. Asasinato producido pola perpetuación dos valores tradicionais dunha masculinidade posesiva. Que non entendemos como é posible que o odio á muller supere o amor por un fillo, chámase machismo. Cando o home sente que perde o control sobre a súa posesión, recorre a violencia como recurso. Un parricidio debería mover as nosas conciencias, a nosa visión das cousas, pero non é así.
Neste ano en que levamos un menor por mes asasinado por violencia machista, o goberno do PP recortou drásticamente os orzamentos en igualdade sen dignarse a dar explicacións. Un goberno que ano tras ano publica leis que atacan frontalmente os dereitos das mulleres, en particular das mulleres traballadoras, defendendo unha falsa igualdade nas élites. Porque mentres a igualdade soamente sexa formal, é urxente protexer as vítimas do machismo, mulleres e menores. Neste caso, un rapaz de 11 anos. Xa está ben de caras de consternación. Tomen medidas efectivas contra o feminicidio. Cando nos tocan a unha, tócannos a todas. Seguiremos en marcha ata que todas sexamos libres. Tiña unha custodia compartida imposta, que é o seguinte debate que vamos a dar no Estado español e a seguinte loita feminista que temos pendente. Os maltratadores non son vos pais. Se hai maltrato, se hai violencia, este ou non este denunciada, non se poden colocar custodias compartidas impostas polos xuíces. Non pode ser que os xuíces decidan sobre a vida das crianzas ignorando que vivimos nunha sociedade machista, patriarcal e violenta que nos asasina. Chamámosvos a espallar tamén ese debate, intentaremos nos tamén facelo, porque é un debate que está aí, porque a vida das mulleres e das crianzas sigue en xogo, porque o vemos hoxe que estamos aquí por un asasinato dun menor, e porque vai a seguir pasando, porque non colocan ningunha lei que nos protexa. Grazas por estar aquí, que hoxe non sexa o día que máis berramos contra a violencia, que cada día o fagamos dende onde estemos e seguir traballando para non volver outra vez a lamentar outra víctima do machismo. Obrigados.